A Deputación da Coruña cumpre 200 anos servindo a Concellos e Cidadanía. Oxe celebrouse un pleno extraordinario para conmemorar o bicentenario do seu nacemento, no que participaron seis expresidentes, entre eles José Luis Torres Colomer. Hai xa 200 anos que se fundou a Deputación da Coruña. Para celebrar e conmemorar este feito, desenvolveuse oxe un pleno extraordinario onde se recordou a labor que desenvolve o ente provincial dende un de xuño de 1822. Eh, unha institución que ten unha vida tan longa que iniciou a súa andadura aí de 200 anos acompañando pois, todos os cambios que leva vivido este país ao longo de dous séculos. Creo que podemos recoñecer que son enormes cambios, unha institución que leva pois, exercido a súa labor Eh, pois en etapas democráticas, incluso en etapas eh, dictatoriales, exercido a súa labor en etapas eh, monárquicas, en etapas republicanas, e nunca abandonando o que foi a esencia eh, da súa, do seu orixe, a justificación da súa existencia que prestar un servicio ás entidades locais. González Formoso recordou as etapas polas que pasou a deputación dende a súa creación avanzando a súa vez e adaptándose aos cambios e atendendo as necesidades dos 93 concellos da provincia e a cidadanía. Non só os concellos, sino o tecido cultural, o tecido social, o tecido empresarial desta provincia son habitualmente beneficiarios e beneficiarias da labor desta casa. Unha labor que fruto pois, pois da labor exercida polos distintos presidentes, cada un no seu mandato, polas distintas corporacións que acompañaron as presidencias nos distintos mandatos, pero que, sobre todo, ten unha fórmula que o que pasa por aquí, pola presidencia, recoñecerá os meus compañeros predecesores, que é esa relación de confianza eh, que, se, que nace cando un chega a presidencia pois, cos traballadores e traballadoras desta casa. Creo que os verdadeiros, os verdadeiros impulsores do que a Diputación é por unha parte o respeto das corporacións aos traballadores e traballadoras desta institución. Nesta efemerida histórica participaron os seis presidentes da institución que procederon a formoso durante a etapa democrática. Enrique Marfani, José Manuel Romay, Salvador Fernández Moreda, Augusto César Lendoiro, José Luis Torres Colomer e Diego Calvo Pouso. Torres Colomer recordou a súa etapa na deputación e afirmou sentirse honrado de formar parte da institución. Eu estuve en esta diputación 12 anos. cuatro de vicepresidente, 4 de presidente e 4 de portavoz en la oposición. Durante ese tiempo para mí fue un gran honor estar aquí. Estar aquí, conocer todos los servicios que tiene esta diputación, como funcionan, la gran labor que están haciendo. Servicios como el de obras, asistencia a municipios, el de culturas, servicios sociales, eh, secretaría general, tesorería, intervención, en fin. Unos servicios que funcionan de maravilla gracias, sobre todo, al gran personal que tiene. E destacou o carácter humano da de deputación que permanece no tempo.